Boa tarde a todas e a todos, grazas por acompañarnos nesta tarde de solleiro tan magnífica. En primeiro lugar, os agradecementos á librería Cartabón por acollernos a todos, casi é unha segunda casa para moitos de nós, sobre todo para a xente da Editorial Galaxia, os autores e autoras que publican con nós, a vos pola vosa presencia e algúns dos coprotagonistas do libro que nos van a acompañar hoxe. Está evidentemente Brais, o autor, Pepe Cácamo, que anda polo libro tamén, Ana, que a temos aquí diante, que tamén está no libro. Curiosamente esta mañá na editorial, revisando de novo o libro de Brais, decateime dunha circunstancia. Non supón ningún tipo de posicionamento político, eso anuncio desde o comezo. Desde o ano 2022, a editorial leva publicado unha cantidad de libros rusos ou relacionados con Rusia bastante importante. Empezamos no 2022 publicando o diario a Moscova, de Walter Benjamin, que precisamente Brais o cita en algunha ocasión nas súas crónicas. Publicamos tamén As almas mortas, de Gogol, que é un clásico fundamental das letras rusas, de onde nace o concepto ese de alma rusa, tan difícil de definir e do que tamén fala nas súas crónicas Brais. E precisamente ahora hai pouquiño acabamos de publicar a primeira traducción ao galego da famosa novela de Boris Pasternak, o Doutor Zivago. E poñemos o ramo a esta serie de publicacións rusas ou relacionadas con Rusia co libro de Brais. O comentaba aquí antes con el. Foi un libro de difícil parto. Todos os libros desta colección que levan fotografías, que son crónicas de viaxes, son libros complexos de maquetación, deseño, textos, tipografías. El casi pedía disculpas, pero lle dixen que é un proceso habitual, porque son libros moi difíciles de compoñer. Incluso editorialmente hai a posibilidade de poñer as fotografías en medio do texto ou facer unha galería ao remate de cada capítulo. Bueno, hai moitas decisións editoriais que tomar e, bueno, o parto foi bastante complexo, pero que eu creo que finalmente, incluso a cuberta, o título do libro, que mudamos varias veces, a imaxe de cuberta, creo que o resultado foi fantástico, non só polo contido do libro, senón polo deseño e a maquetación do mesmo. Hai que reconocer que me gustame moito a cuberta, esa imaxe de Brais aí nese mar... O primeiro día de primavera. Sí, o primeiro día de primavera, efectivamente, nese mar branco, que ten algo da cuberta daquel segundo disco de Bob Dylan, o Free Willing, donde aparece con su rotolo, abrigados así e mortos de frío nas rúas nevadas de Nova York. É unha mágoa que aquí ao lado de Brais non aparezca Ana, que a temos aquí, tamén morta de frío, porque sería un gran homenaxe á cuberta do libro do disco de Dylan. Realmente, malea que o subtítulo da obra de crónicas, o comentaba ahora con Pepe Cácamo, realmente non son unhas crónicas, isto son unhas memorias. Unha crónica, o uso xornalística, o xornalista que escribe ponse fora do que está describindo, non é el protagonista dos feitos, nin as súas relacións persoais. En cambio, o que ten de magnífico estes textos de 14 capítulos ou 14 textos de Brais é que ele está dentro da narración, é que conta a súa vida persoal, as súas relacións en Rusia, coa xente que coñeceu, cando coñece a Ana, a súa relación con Ana, e logo, ao longo de todos os capítulos, a relación e os correos que se cruzaba con Cácamo, contándolle onde estaba o que estaba facendo. Realmente é unha experiencia de vida. Va algo máis alá das crónicas xornalísticas ao uso. Para moitos dos que amamos a cultura rusa, sumerxirnos neste libro, pois hai unha cantidad de nomes e de reminiscencias que nos conducen casi a Miguel Strogoff e o Transiberiano. Hai unha cantidad de nombres que casi teñen resonancias míticas. Cito por citar algúns. Fala do Danubio, o Volga, que é o gran río que atravesa, ese longo río que atravesa todas as estepas, o mar de Barents, a Carelia, Tartaria, Samara, Crimea. Son nomes de grandes resonancias literarias por moitísimas lecturas de moitos nós. E logo tamén hai unha pegada moi presente en todo o libro da literatura. Non só dos grandes autores clásicos da literatura rusa, senón xente que en algún momento da súa vida, grandes escritores como Joseph Brodsky, como Roth, Benjamin, tamén Conrad, que ten unha novela que se chama Alma Rusa, pois quedaron maravillados por Rusia, as súas xentes, eso que se dan chamar a Alma Rusa. Está trufada toda a narración con referencias e citas de eso. E logo están as fotografías.
as fotografías duns paisaxes extraordinarios en moitas ocasións, logo tamén por outra parte do día a día da vida de xente que vive en moitas desas rexións e provincias. Están as viaxes en tren, nada que ver co abril este que vai a Madrid que se retrasa 2 horas, no, estos son coches cama, de viaxes longuísimos que, bueno, fas a familia nas 19 horas que vas de viaxe compartendo liteiras coa xente do teu vagón. Hai fotografías fantásticas, experiencias que relata desas viaxes en tren tamén fantásticas. Hai outro elemento tamén moi a visita incluso a Pripyat, a miña pronunciación do ruso é bastante, ou do búlgaro, ou desas linguas bastante problemática. A zona de exclusión de Chernobyl, que é un capítulo tamén fantástico, e logo tamén unha presencia constante de toda esa monumental arquitectura modernista e brutalista soviética, con todos esos monumentos que hai, edificios que causan moitísimo impacto. E logo hai un capítulo dedicado precisamente ao monumento máis brutalista destes, que é o monumento do Partido Comunista Búlgaro, que é unha cousa de outro planeta, que eu creo que supoño que habrá xente que vai a Bulgaria só por ver ese lugar, porque parece de outro planeta, unha cousa no cumio dun monte que sae de calquera concepción arquitectónica ou tal, e que está moi ben. E tamén, final, nos derradeiros capítulos destas crónicas, chega a pandemia, hai a narración desas pandemia da pandemia en Rusia, e logo finalmente dun derradeiro capítulo que se titula O último tango en Moscova, a chegada da guerra de Ucrania e a invasión por parte de Putin de Ucrania, e a marcha de Bryce e Ana, que está aí deixando Rusia atrás. Me parece un capítulo extraordinario, dun valor literario fantástico. E se alguén tivese que ler algo sobre o que significa o conflito con Ucraína, a guerra con Ucraína, o que supón Putin nese país, ese zarismo, esa dictadura actual, con ler ese derradeiro capítulo pode facerse unha perfecta composición do lugar do que significa Putin actualmente en Rusia para os seus habitantes e moitas das súas xentes. Non necesitas ler ningunha propaganda, nin un bando de outro, senón simplemente ler ese capítulo que está narrado ademais emotivo, emocionante, moi ben vivido. Logo pode ler algún parágrafo, porque hai parágrafos fantásticos da marcha dos dous, do abandono do apartamento, da xente, os veciños, os amigos que van recollendo as cousas para usalas porque eles non as poden levar, é dicir, é extraordinario. E logo dun extraño obxeto cilíndrico de formigón, que non vou a decir o que é, pero que, si, pensei que ibas a traer, pero farías spoiler do libro, romperías un pouco gracia. Un extraño obxeto cilíndrico de non sei cantos kilos de formigón, co que tivo bastantes problemas para pasar polas aduanas dos países, as distintas alfándegas, cando viu de regreso para Galicia. E que resume moi ben, por outra parte, pois bueno, casi nese elemento queda simbolizada pois a alma rusa, a túa relación co país, con Ana e todo o que deixaches atrás. Ahora os vou a deixar con eles, que conversarán ao redor do libro, e novamente moitas grazas a todas e a todos por vir. Bueno, aquí hoxe vemos que se congrega máis xente que no día da inauguración das luces de Nadal, do cual me alegro moitísimo. É moi emocionante, realmente un enorme placer presentar o primeiro libro dun escritor novo, porque eso de algún xeito a un o retrotrae aos días en que empezaba a escribir, e un se sitúa na emoción persoal do propio escritor. É máis emocionante na medida en que eu estou implicado en esta aventura, como contarei a continuación. Eu sei que lle din clase a Bryce no curso 2003-2004 ou por aí. Sí que me acordo, acórdome perfectamente. Pero 10 anos despois daquelas clases no Instituto da Guía, por certo, aquí tes profesores e profesoras da Guía que foron convocados por min para reencontrarse contigo. E un exalumno da Guía tamén. Ben, resulta que 10 anos despois ia eu paseando por as salinas do Ulló, en Vilaboa, que era unha ruta daquela habitual miña, unha desas rutas do colesterol, cando vexo chegar
de lonxe a un rapaz que viña sorrindo e eu non o identifiquei. El me identificou a min, parou a meu carón e identificouse, dixo, son Brais e tal. Entón sí que empecé a lembrar aquel alumno de primeiro de ESO, non me acordo se chamaba ESO. Segundo de ESO, que era un rapaz naturalmente intelixente, interesado, esos que preguntaban, que levantaban a man para preguntar, para ampliar coñecimentos, eso que casi non había, non? E sigue sin haber. E que aos profesores agradecemos moitísimo. Bueno, empezamos a falar e dime conta de que era un home enormemente culto. Empezamos a falar de literatura, sabía moitísimo de literatura, leía sin parar. E ademais me falou das súas viaxes. Era un viaxeiro destemido, un viaxeiro valente, non era un turista, non foi nunca turista, sino un viaxeiro. Recorreu, non sei, a mitad do mundo non, pero moitísimo. Sempre coa mochila ao lombo, sempre casi sin recursos económicos, en fin, resolvendo os problemas que toda viaxe suscita, como se verá tamén neste libro. Ben, entón, establecemos unha comunicación, veíamonos con certa frecuencia en Vigo, cando el viña das súas diferentes xeografías donde residía, falábamos de literatura e tal, pero ademais foime enviando as súas crónicas, a maioría desde Rusia, pero outras incluso anteriores á estancia en Rusia. E eu descubrín que aí había un escritor. Bueno, descubrín ele antes. Isto de descubrir como cando se dice que Colón descubriu América. Antes xa descubriran os habitantes de América, claro. Bueno, creo que Brais xa se descubrira el mesmo como escritor. Pero en todo caso, valorei moito, e sigo valorando moito, ese sustrato fundamentalmente de escritor, e non tanto de xornalista, ainda que a súa formación profesional é a de xornalista. Pero o seu xornalismo, por lo menos o que está en este libro, é un xornalismo literario de moi alto nivel. E a mí o que me seduciu, que é o que máis seduce sempre en cada libro, en calquera libro, é o ben escrito que está. Eso que decimos, que libro tan ben escrito? Bueno, non é fácil definir o que está, é ben escrito, pero un libro ben escrito é un libro onde se escolle ben o léxico, están ben conectados os parágrafos, as oracións, etc. Hai imaxes, etc. Un montón de recursos que Brais manexa perfectamente. É dicir, que, como decía Marcos, efectivamente este libro supera o concepto de crónica. Ainda que aquí poña crónicas de Rusia e Europa Oriental, había que ponerlle un subtítulo, pero isto vai máis alá do xénero da crónica. En parte, é un libro de memorias parciais, en parte ten algo de ensayo, porque hai momentos en que Brais analiza a alma rusa, o espírito, o homo soviéticos que el... Pravda, un montón de conceptos relacionados coa Rusia actual e coa historia de Rusia, pero tamén relacionados co propio feito da viaxe. Bueno, é un libro versátil, composto de elementos moi diversos e enormemente seductor para a lectura. Falaba Marcos do eu implicado. Esa implicación do eu provocou que nun momento dado a Brais lle rexeitasen naturalmente, eu tamén o faría, en un medio de comunicación deses pragmáticos, non? Que o único que queren é información, rexeitaron as crónicas porque falaba demasiado del mesmo. Eso é literatura, claro, a literatura non interesa na Wikipedia, non interesa en ese tipo de cultura, a boa literatura. Entonces, bueno, foi rexeitado por eso, e por esa mesma razón está en Galaxia en este momento. Bueno, eu animei a Brais a que reunise as crónicas e intentase unha publicación. E tivo moita sorte, porque en ese momento temos o primeiro libro, o primeiro dun, en fin, non sabemos cantos próximos libros, porque teño clarísimo que Brais vai seguir, naturalmente vai seguir escribindo, pero vamos a ver en que dirección. Bueno, a estrutura do libro a min ao principio me chocou, porque, como eu digo que isto é fundamentalmente literatura, este non é o formato habitual dos libros de literatura, máis ben dos libros de viaxes. Pero, bueno, unha vez visto e tal, esta estrutura ademais de os correos electrónicos que foi idea de Brais, unha maneira de ir fiando as crónicas entre sí, e ir situando ao autor no momento en que escreve as crónicas, foi facer unha selección de fragmentos dos correos que el me enviaba a min, non? Onde anuncia a onde vai ir a continuación, ou que esta crónica está feita en relación con tal acontecimento, etc. E mesmo se fala do proxecto do libro. Hai un momento en que se fala
da posibilidade de facer con todas estas crónicas un libro. Brais, como acontece en todo texto literario e de ficción, porque tamén se podía decir que este é un libro de ficción, pois crea o seu personaxe. É dicir, Brais é Brais, pero Brais é sobre todo un personaxe narrador que ten uns atributos que el mesmo traballou como escritor. É dicir, non busquemos no libro unha confesionalidade ou unha en fin, un espello do seu propio eu, porque nunca, cando se escribe, non estamos dicindo a verdade, sino que estamos creando outra cousa. E esa cousa chamase, repito máis unha vez, literatura. Por outra parte, como xa sabemos, a viaxe transforma ao viaxeiro. E ti neste proceso, non só destas crónicas de Rusia, sino en todo o proceso anterior, ao longo das viaxes, te fuches transformando. E hai algún momento incluso que dis o eu de tal lugar non é o mesmo eu, non? O eu de París, por exemplo, non é o mesmo eu de Moscú. Evidentemente, a viaxe é unha experiencia transformadora e eses procesos de transformación vanse vendo tamén nas crónicas. E, bueno, logo vamos a falar un pouquiño, pero quería simplemente ler algún fragmento e dar algunas notas sobre o que chamaríamos técnicas narrativas, que el manexa e, ademais, equilibra moi ben, porque sabe distribuir na páxina a narración, a descripción, fragmentos de diálogo, as digresións de tipo reflexivo, a opinión persoal, a experiencia, vai combinando tanto os contidos como as diversas técnicas para obter, ao final, un libro enormemente ameno, que se lee moi ben, o cual non é contradictorio en absoluto con que sea un gran libro, cuidado. Léese moi ben, resulta ameno, resulta por momentos moi simpático, porque ademais Brais manexa un sentido de humor incisivo moi fino, que non o prodiga excesivamente, pero nos momentos oportunos, como veredes a continuación, sitúa unos pequenos gags de humor moi conseguidos. Como digamos o guión exixe, a narración por momentos é vertixinosa, porque vertixinosa foron moitas das experiencias, por exemplo, a da sauna ou as viaxes en coche con moito alcohol polo medio. Son experiencias, moito alcohol ao que de alguma maneira foi obrigado, porque se deixou arrastrar en esa especie de pulsión alcohólica inevitable que parece ser unha das claves do mundo ruso. Por exemplo, este fragmento narrativo: as nubes intensifícanse e esta vibración tamén. O pararrayos acumula electricidade estática. Está contando o momento en que vai visitar ese monumento, como se chama? Que ten un nome. Buzlucha, que era a sede do Partido Comunista Búlgaro. En este momento en ruínas. Pero costou menos co halo, 7 millóns de euros, busquei o dato. O halo valeu 13 millóns de euros. Tamén será ruína algún día. Sí, bueno, pois el vai visitar esa ruína, que é outro das querencias, das pulsións que moven a Brais, e co cual me identifico absolutamente. A mí me apaixonan tamén as ruínas. Se interna nesa ruína e en ese momento en que está metido naquela arquitectura absolutamente fascinante por un lado, absurda por outro lado, comeza unha enorme treboada e empeza a ter medo. As nubes intensifícase e esta vibración tamén. O pararrayos acumula electricidade estática. Non fai falla ser moi inteligente para decatarse de que teño que liscar de aquí. Métome por o buraco da escada. O vento detense. Baixo a siña. Un andar. 2. Outra vez a estrela. Cáenme as chaves. Agáchome e un estoupido tírame ao chan. O son é plano, seco, xordo. Un chispazo e un estarido cegadores. Non teño nin idea de que pasa. Collo as chaves e un trono acompaña o seu murmurio metálico. Outro lóstrego volve fender os meus tímpanos e ilumíname o camiño. Baixo tan rápido como podo e oio como a treboada se afasta cun estrondo tardío. Dame tanto medo que me parta un rayo como o patetismo de morrer nun monumento esmorecente. Na metade da torre tomo aire, xa a salvo, emparedado no cemento. Bueno, hai moitos fragmentos narrativos deste tipo, casi todos bastante vertixinosos, moitos deles en coche, e logo hai moitos fragmentos descriptivos de moitos tipos de ambientes, outros valores
e das técnicas que manexa moi ben Bryce é a captación dos ambientes na descripción dos grupos humanos, non? E, bueno, pero tamén naturalmente de paisaxes. Seleccionei aquí un fragmento descriptivo, sí, é a cidade de Moscú visto desde un piso, non? Son as 2 da mañá e dende a fiestra do meu cuarto vexo as primeiras luces do día ao leste da torre de oficinas que creva a paisaxe de Mayakovskaya. É a perfecta consecución da Moscova ostentosa, aparatosa e trasnoitada dos 90. A súa imitación insolente das torres do imperio stalinista dos anos 50 faina tan charramangueira como a inxenua. As luces verdes da parte superior que rematan un pico suxiren que en algún momento foi moderna, cando alguén creu que os pantalóns de campá e o falsete chegaran para quedar. Bueno, non, el vai ler tamén algo, unas notas de humor, por exemplo, non sei a onde vas en este momento, en Crimea, si estás en Crimea. En principio vou quedar unha semana, o que asumo como o experimento sociolóxico máis arriscado da miña vida. Moitas das súas experiencias en Rusia son auténticos experimentos sociolóxicos. A Bryce move a socioloxía como move tamén a antropoloxía, a tentativa de entender o mundo colectivo, de entender as claves deses seres, desa colectividade, non? Por si acaso, 3 libros na maleta e roupa para facer sendeirismo. Tamén podería traer un segundo fígado para min, ou de apoio a terceiros, que por certo non sei como acabaría o teu fígado despois da experiencia rusa. En Kiev, es Kiev? Sí, Kiev. Supoña que sí, pero... Cheguei cedo a mañá, co estómago licuado, por un bocadillo de mayonesa con mayonesa, e a cabeza triturada pola hélice que permaneceu 2 horas a medio metro das miñas orellas. Ambos os dous, almorzo e dor de cabeza, foron cortesía dunha aeroliña ucraniana. Bueno, deixo aquí. O libro dá moitísimo de sí para comentarios moito máis fondos, pero tamén é interesante ver a perspectiva que ten o propio autor respecto a esta experiencia creadora e ao seu propio libro. Así que vamos intentar fiar unha conversa a partir da serie de propostas de preguntas. Eu que diría que antes de nada nos fixera un breve relato, ainda que sea solamente un listado, non? Dos países, dos lugares por os que viaxou antes. Non, sí, porque se digo que é un gran viaxeiro e non o demostro con datos, pois non vale para nada. Os países por os que viaxates antes de chegar a Rusia. Bueno, pois, antes de nada, gracias, solo por hoxe, porque estedas aquí, xa, eu creo que xa ten sentido e cumpre a súa función o libro. E nada, antes de ir a Rusia, pois, estive en Rusia, estiven viaxando con algúns, de feito, dos que están hoxe aquí, sobre todo por Europa, en autostop, en tren, coñecín casi todo o continente, viaxei por norte de África, por Asia, por Irán, por Nepal, no sur de Asia, e foron bastantes países, pero sobre todo foron viaxes bastante longas nas que daba tempo a pensar, a escribir, a coñecer xente, a pensar tamén sobre o que estaba acontecendo. É dicir, máis que unha serie de lugares, foron unha serie de vivencias esparexidas por unha serie de territorios moi amplos e con xente moi distinta, pero sobre todo o que máis me impresionou e o que máis me atraía sempre foi o leste de Europa e Rusia, algo que tamén estaba motivado porque eu xa vivira en Praga ou en Bulgaria, que foron sitios que me gustaron, que me facían seguir tirando cara ao leste. Mira, falas en algún momento falas, estou facendo un calco, diríamos, do título de Antropólogo Inocente, que o autor non lembro como se chamaba. Nigel, non me acordo. O libro Antropólogo Inocente, un libro moi divertido, e el se autorretrata como viaxeiro inocente. E o demostra en todas as crónicas, porque se deixa levar por esa confianza na humanidade, se métese en unos líos tremendos, non levou hostias de milagro en máis de unha ocasión,
En fin, pudo terlle pasado de todo, pero hai unha certa inocencia e eu creo que hai tamén un certo amor ao risco, non? Unha tentación de risco, de meterte en situacións complexas, pero das que sai sempre ben parado, non? Entón, bueno, eu quería saber un pouco cales son as claves de esa inocencia, se é unha inocencia natural, se é unha inocencia calculada, estudada, se é unha forma tamén de vivir. Bueno, é a necesidade das historias, creo que sobre todo sentíndose, como decía Piglia, sendo un tipo dispoñible, non? Pousándote nun territorio, pousándote nun lugar e deixando que as cousas pasan moitas cousas. Claro. Aparecen moitas cousas, aparece moita xente, aparecen historias. E había unha das frases que me marcou para facer isto, era do viaxeiro e gran escritor Nicolas Bouvier, que escribiu El pez escorpión, e el decía, vou ler esta frase porque para min é unha constante na miña maneira de plantexar, de enfocar as viaxes, de enfocar a redacción dos textos, que era que non se viaxa para adornarse de exotismo e de anécdotas como a un árbore de Nadal, senón para que o camiño nos desplume, nos enxague, nos esprema. Sen ese desapego e sen esa transparencia, como agardar que os demais vexan o que un viu? E era así un pouco a idea de ser permeable, non? De estar disposto a non xulgar as cousas que vía e tamén de algún xeito a quedarme completamente maravillado polo que vía. Creo que iso tamén é un trazo de inocencia bastante característico, é dicir, estar completamente disposto a entregarse ao que está acontecendo. Claro que iso hai riscos, pero creo que todo isto tamén está fiado pola procura de respostas. Ao principio non sei a que preguntas, sei que hai preguntas, creo que son sobre estes sitios, pero vou decatándome de que algo máis que iso, e por iso tamén introduzo a primeira persoa dun xeito tan notable, porque decátome de que realmente busco respostas sobre os seres humanos, claro. E en última instancia sobre min que bueno, e iso, pois sí, unha curiosidade e, como te dis, unha fe enorme nas cousas. Tamén é certo, e confeso, que hai certo morbo, non? Cando hai situacións desagradables, curiosidade, non? Unha especie de curiosidade. Sí, pero a veces é unha curiosidade da que fala Janet Malcolm no Xornalista o asesino, non? De como podes relacionarte e ata que punto te permite a situación escarbar tanto nun personaxe, non? Hai unha crónica en concreto cun tipo que me recluta para beber vodka con él, sí. E eu penso que hai un momento no que me vai a asesinar. E además era un facho, non? Bueno, o tío era como clásico, supoño que era o clásico estereotipo de persoa rural, rusa, que apoia a Putin, era un veterano de Afganistán, con todas as súas... Pero un coñazo, e ademais un coñazo. Oh, era moi interesante vivir aquelo, pero dende fora, non? É dicir, cando xa estou fora disto, digo, vale, agora sí. Pero no momento, pois... Bueno, era interesante e claro. Saliu a crónica que era claro, entón por iso digo que hai morbo, non? Porque digo, que punto estou facendo isto para despois escribilo, pues claro. E a veces nese momento concreto digo, demasiado, é asqueroso ver chegar a este punto, a abusar deste tipo desta maneira, sabes? O sea, que é curiosidade e inocencia, pero hai veces que... E bueno, tamén había outra imaxe que me gustaba moito, que é a de... Eso, as novelas de madurez sempre me gustaron moito, e Hermann Hesse describía a Emile Sinclair como unha velita al viento, sabes? Unha candea e unha noz flotando no mar branco, non? Unha cousa moi pequena exposta a un feixe de vicisitudes e de imprevistos e de acontecementos que non podes manexar. Un dos riscos maiores que asumítese o da resaca. Porque estabas... Tomar. Porque claro, porque aceptabas beber todo o que che ofrecían e non sabías a veces ni siquiera o que estabas bebendo. Houve un momento que soubestes defenderte, disimular e retirarte. No, hai dúas situacións en concreto, no? A deste tipo e despois a de Crimea. Que eu chego ali como para examinar a esta xente, como para decir a ver que pasa con eles, e eles me converten nunha especie de tubo de ensayo para demostrar que os europeos non sabemos beber. Pero claro, eso mo dixeron despois. Claro, cando efectivamente non sabemos. Porque todo empeza, calquera encontro ali, por lo que se pode ler en esa crónica, todo empeza co alcohol. Vamos a beber, ¿no? Non sei se son tantos, a verdade, pero realmente unha parte... Moitísimo alcohol. É alcohol de alta graduación destilado, non falamos de cerveza, no, de vodka para arriba. Te coñecen e te dicen, bueno, vamos a beber. Vodka. Sí, era habitual. No, de feito, aprendí en ruso, non había un bar ao lado da miña casa, e eu ali e esperaba ali, ¿no? A que a xente viñera e me falara, ou en algún momento tiña que practicar.
E claro, cos meus coñecidos era moi incómodo porque era realmente desagradable escoitarme falar ruso. Entón facía con... Un ruso bébedo, así. No, así, exactamente. Bien, outra cosa moi interesante do libro, e o repite varias veces, é que el viaxa en procura de sentido. E eu diría tamén que escribe en procura de sentido. E entendo ese término sentido nunha dimensión trascendente. Eu creo que escribimos en procura de sentido. E eso, de alguna maneira, te distancia do xornalista clásico. Bueno, digamos, do xornalista que se centra fundamentalmente na información. A procura do sentido trascendente, pois, por exemplo, da colectividade rusa, ou da paisaxe, do ser humano en xeral, de ti mesmo. Sí, por eso tamén decidín que tiña que estar enfocado en unha primeira persona moi marcada, porque non estou ofrecendo unha información indiscutible e factual sobre o que é un lugar ou sobre o que é a xente, sino unha impresión do que pois as miñas lecturas, as miñas percepcións e coñecementos me fan concluir sobre alguén que coñezo, sobre unha situación que vexo. En xeral, estas crónicas atenden a dúas condicións. A primeira é que creo que esa viaxe ou esa situación descrita define para min un trazo moi significativo e característico desta cultura, e en segundo lugar é algo que me causou unha fondísima impresión, sabes? E entón a escrita é o resultado diso, é dicir, é necesaria porque estaba moito tempo solo, tiña a necesidade de elaborar de algún xeito isto, non? E creo que tamén a viaxe e a escrita están unidas no sentido de que as dúas son como estar en un espacio virse e en branco, non? Ti comezas a facer autostop e dis, sabe Dios o que pasa, sabes? E o mismo con abrir, pois a poñerte a escribir. Claro. Que tes unha idea, tes unha dirección, pero non sabes realmente o que vai pasar. E eu creo que o que falábamos antes de buscar sentido. E ademais creo que estas viaxes en concreto exixían escritura para atopar ese sentido, porque, bueno, por iso. E, bueno, en esa búsqueda de sentido, un dos obxectivos, un dos horizontes é o sentido do ser humano ruso, que chamas en algún momento Homo Soviéticus. Non o chamo eu, pero... Ah, non? Bueno, buscas o sentido dese ser humano. E o conseguiches? No. Pensaba que sí, había un momento dado, dixen, bueno, igual teño unha idea, ¿no?, de que vai isto, pero despois cando comezou a guerra para min foi un shock tan grande, sabes? Non podía concebir o que estaba pasando. O día anterior estábamos falando con moita xente, grandes coñecedores de Rusia, rusos entre eles, e ninguén podía imaginar que iso iba a pasar o día seguinte. Parecía unha información chegada de fora para baixo o seu punto de, citándoos a eles, para desestabilizar, ¿no? E entón quedime moi descolocado, pero quero unha nota sobre isto. Creo que sí que hai trazos moi importantes e algúns deles son perceptibles a primeira vista, como a emotividade, a impetuosidade, ¿no? Todo é moi emotivo. Creo que tamén tanto as persoas como o país son moi bipolares, son de contrastes enormes e nun solo momento se poden ver, pero ademais hai outra cousa que me encantou, que me fascinou, que era a ausencia, que era como un momento no que se iba esvaecendo a verdade. Eu creo que a parte dos procesos políticos que hai, pero creo que unha sociedade profundamente cunha enorme fe, sabes, en algo. E iso creo que en moitos casos fai que a xente deposite a súa vida nas mans de outra cousa. Eles falan moito da sutva, o destino, falan de... O sea, creo que tamén agora está a resurdir moito a religión, ou en grandes líderes tamén. Creo que é unha cousa que, entendendo as persoas, podes chegar a entender algo un pouco máis amplo. Creo que tamén hai un sentimento bastante grande de ofensa e de resentimento, que fai que tamén eso se oriente ao nacionalismo ahora mismo, que é realmente a cousa máis noxenta que podo percibir en calquera lugar, pero en concreto xa antes de marchar dali, empezaba a decatarme de que existía ata un punto desagradable que non quería ver. E por último, creo tamén outra condición permanente e constante en todo o que vin
era a traxedia, o drama constante, sabes? Creo que ata o fermoso está impregnado moitas veces dese sentido tráxico. E tamén me decatei, lamentablemente, de que para min é moito máis doado escribir sobre o tráxico e sobre o dramático, e parte do propósito tamén era buscar historias mellores, historias máis positivas. Serás un escritor tráxico toda a vida. Non sería protagonista. Incluso como protagonista. Bueno, outro aspecto que me atrae, porque a mí me atrae tamén esta experiencia e esta experiencia estética, é a atracción por esa arquitectura que ten algo de cutre. Arquitectura e urbanismo, cutre, en certa medida kitsch tamén, en certa medida brutalista, esa mistura de elementos que producen, bueno, ese bloque que ibas a traer, non? Sí. Que era, explica un pouco que era ese No, bloque. no, eso hai que lelo. Hai que ler, bueno. No, pero propuxen que pena que non truxeses ese obxecto que está, además está fotografiado. Sí, sí. Bueno, en fin, ese interés teu pola arquitectura en xeral, en particular por lo que viches en Rusia de arquitectura. Primeiro que xa discutimos que non é sórdida. Non é sórdida. Bueno, pero hai veces que sí que ten algo así. Sí, realmente é a frase esta clásica de que a arquitectura é a mellor testemunha dun tempo, non? E sempre viaxei un pouco con esa premisa, porque tamén é unha disciplina artística que me seduce moito. Pero agora mismo tampouco sei definir por que me gusta tanto ese lugar. É raro, non? Por exemplo, por moito que me gusten as pelis italianas, nunca acaban de gustarme estéticamente tanto, porque de algún xeito, non sei, vexo os tons dos lugares, as texturas son diferentes, e estas en concreto me gustan. Pero ademais, había a idea de deshumanización absoluta, sabes? Creo que en ningún sitio sentín tan ben como non sei, a máquina de carne picada, sabes, que é a historia de como a xente non significa absolutamente nada, lugares tan vastos, tan idénticos, non? A idea da dimensión tamén é bestial, é dicir, ti estás en Kaliningrado, no mar Báltico, e 12.000 kilómetros, bueno, non sei, 12 horas de avión despois, estás en Vladivostok, e as casas son iguais, os postes da luz están unidos dun sitio a outro, sendo exactamente iguais. É fascinante iso. E sobre todo, hai outra cousa que tamén me parece moi importante, que estás asistindo aos últimos resquicios da última grande civilización extinta, que é a civilización soviética, non? Creo que hai poucos imperios que teñamos a posibilidade de cuxa extinción teñamos a posibilidade de ser testemunhas. É como, decir, gustanos visitar as ruínas romanas ou gregas e intentamos imaginar o que ali pasou, pero neste caso é que o estamos vendo, sabes? E isto creo que é un fenómeno, claro, aínda non acabou de todo, pero estamos aí. E hai outra cousa que tamén me parece moi inquedante en Rusia, que a súa arquitectura tradicional é de madeira. É dicir, a maior parte de cidades, de cascos históricos, arderon. Entón, sendo un territorio ou unha cultura milenaria, normalmente non ten a súa correspondencia en arquitectura ou en urbanismo, non? É distinto estar camiñando por un sitio cuxa influencia se estende durante un milenio, que pode ser Kiev ou Moscú. Si hai zonas moi antigas, hai zonas conservadas, pero non é mesmo camiñar, por exemplo, por Santiago, non? Que ves realmente unha presencia enorme da historia e de todas as súas características. Entón é raro e me dá a entender estas paisaxes que Rusia só se entende dende a imaginación. Sabes, como escribe Ricardo San Vicente, de que Rusia só se pode entender a través da fantasmagoría. E creo que é algo tamén que axuda a entender a súa maneira a súa política actual. Xogando espíritus. Bueno, pois vou acabar esta entrevista con unha pregunta tonta que faría o jornalista tópico e que se refire ao futuro e que me lembra en este momento unha pregunta que fixeron a María Dolores Pradera, que non ten nada que ver con o futuro. Cando María Dolores Pradera era xa moi bella e un jornalista lle preguntou: que plans ten vostede para o futuro? E ela contestou: morrer. E non, a resposta foi moi inteligente, dixe: joven, yo ya estoy en el futuro. Pero, naturalmente, que Brais está no presente e ten muitísimo futuro por diante. Por eso ten sentido esa pregunta. E bueno, como
imaginas, porque tú naturalmente tes claro que seguirás escribindo. E mañá seguramente. Como mañá mesmo, como imaginas o que perspectivas, o que horizontes, o que xéneros, o, en fin, por onde van ir os teus pasos como escritor? A ver, a mí o que me gustou disto é como desmitificar a literatura e a escrita, non? É algo que tamén saquei das túas clases, de que escribir e ler é algo como comer ou como respirar, non? Algo que está completamente insertado na vida e non deixa de ser un refinamento de necesidades básicas, que é a de expresarse. Entón, gústame pois entender que iso pode existir en calquera momento. E non sei, realmente sinto que non teño imaginación de abondo como para facer novelas, así que me gustaría intentar xogar con outras experiencias. O último capítulo desas crónicas é unha novela breve. Claro, pero bueno, sigue sendo a partir de algo propio. Aí tes o esqueleto dunha futura novela. Sí, eso quere decir que me gustaría pode ser o comezo, e contar todo o que pasou despois. Claro. Ese capítulo é fermosísimo. Non sei, sí, a mí tamén me gusta, verdad, o capítulo ese. Pero, sí, pero bueno, porque é algo honesto, sabes? Creo que é algo que tamén é a conclusión, é que me entresteñas algo que queiras decir, ¿no? Que escribir neste caso, ou compoñer algo, sexa unha necesidade, creo que vai estar ben. Sabes? Ou bueno, vai estar ben. Merece a pena facelo. Así que supoño que por aí vai. Bueno, ahora nos vas a ler algúns fragmentos. Hostia, é verdad. Sí. Teño varios marcados, pero creo que podo ler sobre todo unha descripción inicial desto cando estou no Danubio, estou visitando, estaba facendo autostop, acabei recollido por unha familia rumanesa e me convidaron a súa casa e despois leo outra descripción que é do final, que é como o contrapunto. Entón, estamos na súa casa e o tipo leo: bótalles de comer aos porcos e convídame a pasar ao soto onde fermentan varios bocóis de viño. Alcohol. Non o bebemos. A luz apenas chega ali dentro e eu deteñome no limiar mentres el trebella cunhas ferramentas. A lonxe, de novo, o Danubio absorbe as derradeiras luces do solpor cunha auréola de brétema pacífica. Pódese adiviñar o seu curso relambendo os tímidos outeiros desta vasta extensión. Os amarelos, laranxas, verdes e marróns tenden xa ao índigo dunha noite clara e acolledora. As primeiras estrelas do ceo atopan a súa simetría na terra. Esparexidos, sen un sentido lóxico, ínfimos focos de luz, como fogueiras e lámpadas, delatan a modesta presenza do ser humano. O cadro correspóndese cun mosaico sonoro en forma de músicas e sons animais. Os cans que uvean, trompetas, o zunido dos insectos, risas de nenos, unha ovella que vea non moi lonxe e unha guitarra afónica. Múltiples formas de vida coexisten nunha armonía que me aspira como a unha hipnose. A atmosfera aparece inflamada, sinto unha presenza excelsa e invisível. Iso é literatura. Claro, efectivamente. Pouco despois desa viaxe, cando surde a posibilidade de marchar a Rusia e digo, malia que consideraba que xa abondaba, que xa era hora de volver a Galicia e facer algo útil, iso que din de medrar, a aventura destes días amósame que é imposible rexeitar a que aparece por diante. Hai tanto que entender e tanta enerxía acumulada que expulsar que non podo asumir a temeridade de non mudarme a Rusia. Por moito que o pense, sei que a decisión está tomada e con esa certeza enfío que me queda desta viaxe polos Balcáns. 2 meses máis tarde, Alina, unha compañeira, escríbeme por Facebook e di: no sé por qué lo he pensado ahora, pero estoy flipando con que vayas a venir a vivir y trabajar en Rusia después de una conversación casual. Que a veces pasan cousas raras. Digo, pois que pasen moitas máis. E esa é o inicio realmente de todo. E cando xa entendemos que imos deixar o país e bueno, de algún xeito fago unha viaxe pequena para despedirme, estou no sitio que completamente oposto. Sería tamén un río, o río Volga, que é unha constante de todo o libro. Eu só, o primeiro sitio había moita vida, era moi cálido, era moi animado, e este todo o contrario, como o negativo, non? Entón estou atravesando o río Oká, unha masa de xeo custodiada por árbores e algún edificio. Uns 200 metros máis ao norte, o xeo desaparece nunha liña perfectamente definida que marca o punto en que este caudal se introduce no Volga. A unión das dúas correntes é formidable. Por algún motivo quero chorar ante elas e choro agora cando lembro a súa tranquilidade maxestosa e hostil.
Vexo as árbores febles e grises como enfermas que expoñen a súa nudez e estes ríos oceánicos e os expoñen a súa nudez a estes ríos oceánicos e os saturan sen reparar na súa fragilidade, igual que a todos nós. A melancolía e soidade desta paisaxe descoñecida son máis íntimas que calquera lembranza. A atmosfera foi baleirada e sinto unha ausencia excelsa e inflamable. É dicir, igual que a outra descripción, pero como no sentido contrario. E... non sei, podo ler... Sí. Sí, venga. Esto lo voy a leer, perdón. Bueno, isto xa o coñecedes algúns de vos, é cando estaba nesta sauna da República de Tartaristán. Eran todo tártaros, evidentemente, pero había un americano que se mudara ali, había xa 20 anos, era profesor de tártaro, de feito, un tipo moi curioso. Pero non coñecía tanto Rusia como para saber do que estábamos falando, que era as figuras do Celta rusas do Celta, non? E entón, solo el non entende este contexto futbolístico. É un estadounidense de Denver que ven a Bania cada xoves dende hai 20 anos. Traballa como profesor de tártaro, pero a súa integración non chegou ao punto de coñecer a época dourada de Mostovoy e Carpi no Celta. Explícolle e respóndeme en inglés. Grave erro. Un tipo comeza a mofarse del. Entendo dabondo para percibir unha actitude violenta. Os demais se refrían, fican distantes. O meu cerebro só dá abasto para suar. Philip di que non pasa nada, que non facemos nada malo. O outro continúa berrando. Di que lle molesta que falemos. En realidade, amólalle que falemos en inglés. A súa borracheira é a que non lle gusta que falemos en inglés, de feito. Philip plantalle cara e recibe a cambio un balde de auga fría. De seguido, o propio balde dalle na cachola. Eu atópome no medio de ambos os dous e a 90 grados sufro un calafrío cando o indignado intruso bate a Philip coas súas polas de árbore que se usan para estar na baña e con el golpea a este americano. E son golpes inofensivos, pero para nada inocentes. A situación é extremadamente violenta e rebaíxame esa euforia inicial de ter achado algo novo. Continúan berrando e estamos a piques de entrar, bueno, eu non, pero estamos a piques de verme involucrado nun episodio bastante violento. É o que se chama normalmente rollo tártaro, non? E, bueno, non me apetece. Bueno, temos aínda uns minutos. Algún de vos ou algunha quere facer algún tipo de pregunta, se a Brais ou calquera cuestión. Ou a ti. Ao autor que é o seu día. Eu estou aquí de convidado. Debías decir unas palabras en ruso. Queremos ver cómo si aprendiste ruso. Tienes que demostrarlo. Sí. Ese ruso alcohólico que aprendeu a base de vodka. Que como hai que aprender as linguas a base de alcohol. Igual non é. Bueno, verdadeiramente, en serio, non é porque fose o meu alumno, un alumno aplicado, ao que lle puse moi boas notas, non só iso. Non só é porque me encontrase con el 10 anos despois e nos fixésemos amigos. Ao máis de todo isto, este é un libro excepcional. Excepcional. Ben escrito, ameno, nos informa realmente de non só das bebedeiras, non só tamén de como pode ser a vida rusa tal como era a Miró. E se lee como unha novela. Por eso, a pregunta era que queres ser de maior. Quería referirse a eso. Eu creo que ti vas a ser novelista. Ojalá. Joder. E vas a ser un gran novelista. Eu creo que non... Bueno, pues... Creo Ojalá. que sí. Esas páxinas finais do último capítulo son de novelista. Claramente. Nah, bueno, Aquí está ao lado do editor agardando pola novela. Claro.
Nada, eu tamén estou moi contento de que, sobre todo, xa digo, con que nos reunamos hoxe aquí e podamos comentalo e despois de que sexa tamén unha aventura conxunta destas cartas, proceso de edición e que están aquí todo bastante fiado, ¿no? Proceso de crecemento do libro e de coñecemento dun país e de amizade. Así que O resultado é magnífico, sin dúbida. he dicho. E o máis bonito de todo é que nos truxo algo vivo dali. Ah, bueno, sí. Vamos a darlle un aplauso a Ana. Non só trouxo ese extraño seto de formigón de non sei cantos kilos, trouxo algo máis. O xeto de formigón que non describiches. No, está aquí. Está aí na foto. Está aquí. Hai que chegar ao final do libro para saber o que é. Un molote arquitectónico pesadísimo de 2 kilos que era unha especie de xarrón, o que era? Sí, Un tiesto, ¿no? sí. Bueno, pois nada. Se non tedes nada máis, moitas grazas a todas e a todos. Tedes aquí a Brais Gracias. para que vos adico o libro se queredes. Graciñas, boa tarde. Qué guay. Muchas gracias. No.